Bueno, imos agora ca seguinte parte, vale? Lembrade que estamos a utilizar o wiki do San Clemente, vale? Como documentación, como base. Podedes acceder ben pola ligazón que vos deixe no portal ou ben podedes acceder directamente a wiki, vale? Navegades, ides a hardware de sistemas informáticos e aí tedes, bueno, a nosa documentación, vale? Isto foi o que vimos outro día. Vale, hoxe meterémonos cos sistemas de numeración e unidades máis empregadas, vale? Lembrade que outro día víamos os componentes e o modelo de von Neumann, vale? Os componentes de modelo de von Neumann, que era unha arquitectura que todavía se utilizaba. Lembrade que había un apartado que era ALU, vale? O Arithmetic Logic Unit ou Unidade Aritmético-Lóxica. Hoxe imos ver un pouco máis en detalle o porqué da existencia desta unidade, vale? Se non ten moita idea de como funciona internamente un ordenador, pode pensar que, bueno, o que dicíamos outro día, no? Que dedicar un componente únicamente para realizar operacións aritméticas e lóxicas, pois carecía un pouco de sentido, non? Pero, bueno, este componente é trivial. Por que? Porque internamente a información gárdase e se traballa como números, vale? E máis concretamente como ceros e como un. Seguro que moitos de vos xa o escutastes algunha vez, vale? Pero, bueno, veremos moito máis en detalle, pois, estes sistemas de numeración, operacións con eles, unidades, etc. Vale? Isto será o que nos leve, bueno, o que vexamos a continuación. Primeiro, que é un sistema de numeración? Pois un sistema de numeración, dimos aquí, que é un conxunto de regras que permite representar todos os números posibles, vale? Nos estamos moi afeitos pois o sistema decimal, que vai do 0 ao 9, vale? Son 10 díxitos, e con 10 díxitos podemos representar e podemos traballar, pois, bueno, cos números que se poden representar con eles, vale? Nos traballaremos a nivel informático con estes 4 sistemas de numeración, vale? O decimal, porque o ordenador non precisa, os computadores non precisan para nada o sistema decimal, pero, bueno, é o sistema que nos traballamos con el e que a nos nos resulta máis doado, vale? As computadoras traballan en binario. Que pasa? Que binario, como son cantidades excesivamente grandes, pois utilízanse as súas correspondencias ou as súas agrupacións como serían o octal e o hexadecimal, vale? Xa veremos máis en detalle o porqué desta relación, vale? Inda que isto é un tema que se volve a ver outra vez cando nos metamos coas redes, vale? Se ven máis en detalle, pois, para o direccionamento IP, etc. A día de hoxe tamén nos interesa afondar un pouquiño nesta información, vale? Dicir que todos eles son sistemas posicionais, vale? É dicir, a posición na que nos atopamos importa, vale? Bueno, cada un destes símbolos se denomina díxito. Falamos de que no decimal temos 10 díxitos, decimal 10 díxitos, en binario temos 2 díxitos, en octal teremos 8 díxitos, en hexadecimal teremos 16 díxitos, vale? Hai cousas que son triviais e que xa sabemos e damos por feitas, bueno, pois, que se organizan segundo o valor ascendente, do máis baixo situado á dereita, sendo máis baixo o situado á dereita e o máis alto situado á esquerda, vale? É dicir, obviamente 9 é máis baixo que 99, por exemplo, vale? Por eso, pero, bueno, eso ten ou dá lugar a unha nomenclatura que di que o número que se sitúa máis á esquerda, máis se posiciona á esquerda, é o díxito máis significativo. E o que se sitúa máis á dereita, pois é o díxito menos significativo. Algo moi importante que tamén temos que facer fincapé, bueno, que os sistemas de numeración, primeiro, vamos a falar en binario, por exemplo. En binario, lembrade que tiñamos 2 díxitos, vale? Pois nun sistema binario, con n bits, é dicir, con n díxitos, podo representar 2 elevado a n números distintos, vale? Ímolo ver cun exemplo. Vamos a verlo con decimal, porque sempre o chegamento sempre máis doado, estamos máis acostumados a él. Vale, repetimos, falamos que con decimal temos 10 díxitos, e con 10 díxitos estes serían os 10 díxitos dos que dispoñemos, do 0 ao 9, vale? Con un díxito
vale? Teríamos, segundo a fórmula que vimos antes, base, o sea, base sería 10, a base que estamos utilizando do sistema, aquí na documentación ponemos 2, pero aí fala de binario, pero nos trabajamos con 10, entón serían 10 elevado ao díxito, vale? O díxito do que dispomos. Se estamos a traballar con díxito, pues sería 10 elevado a 1, vale? Obviamente 10 elevado a 1 é 10, quere dicir que con díxito podemos representar 10 valores diferentes, vale? Seguimos con dous díxitos, sería a base, que serían o sistema no que estamos traballando, decimal 10 elevado a 2, porque son os dous díxitos, 10 elevado a 2 son 100, quere dicir que con dous díxitos podemos representar 100 números diferentes. Alguén pode estar a pensar e dicir, non, con 10, con dous díxitos eu só podo chegar ao 99. Ben, podes chegar ao 99, pero hai que incluir o 0, que o 0 tamén é un valor válido, entón sería 99 máis 0, co cal serían 100, vale? E así, pois, con 3 díxitos, podes facer os cálculos se queredes, vale? Aquí vos fala de binario, e en binario, pois sería o mesmo. Con n bits podemos representar 2 elevado a n, 2, lembrade que a base é o sistema de numeración que estamos a utilizar, e n será o número de díxitos que estamos que queremos utilizar, vale? Os cálculos son exactamente iguais. Unha vez feita esta pequena introducción, vamos a falar de capacidades, vale? Vamos a falar de unidades, pero bueno, precisábamos facer esa pequena introducción, vale? Xa vos introduxen que os equipos informáticos traballan con información binaria, é dicir, os datos se gardan en binario e van polo computador adiante, por decirlo de algún xeito, se transportan en bits, que sería a unidade mínima. Obviamente, despois non se traballa con bits, porque as cifras serían enormes, vale? Serían totalmente inmanexables, vale? Entón, como vedes, aquí tedes a primeira agrupación, que sería o byte. O byte seguro que vos sona, vale? A maioría de vos. Un byte é unha agrupación que serían 8 bits, vale? É dicir, se collemos 8 bits e agrupamos, teríamos un byte. Ahora empezaremos a ver as relacións coas unidades, perdón, cos sistemas de numeración octal e hexadecimal, vale? Porque octal son 8... Bueno, fagos un pouco de spoiler, de anticipo. Con hexadecimal, como son agrupacións, hexadecimal son 10 díxitos, hexadecimal poderíamos coller hasta 4 bits, porque con 4 bits 2 elevado a 4 serían 16 posibles representacións. Co cal, 4 bits serían un díxito hexadecimal. En octal, pois sería mitad, vale? Con 2 bits, vale? Un pequeno anticipo de algo que veremos despois e traballaremos despois, pero, bueno, para que vayades dándolle un pouco de sentido a isto, vale? Existe un problema que, bueno, que os prefixos empregados para as medidas de byte e de bit, vale, tomáronse os mesmos, vale? Os mesmos que os prefixos do sistema internacional para outras medidas, como son os kilo, os mega, todo isto son unidades, kilo son os kilogramo, kilómetro, etc. Vale, pois aquí pasaría o mesmo. Tomouse nun principio o mesmo. Que pasa? Que kilómetro son 1000 metros, vale? E nos falamos de que se estamos utilizando como base binario, é dicir, 2, temos que estamos chamando kilobyte, vale? O que serían 1024 bytes, vale? Que serían 2 elevado a 10, e non serían 10 elevado a 3, é dicir, hai unha pequena distorsión das unidades porque estamos utilizando bases diferentes, vale? Por un lado, tiñamos as do sistema internacional, que base 10, pois 10 elevado a 3, sería un kilo, vale? Pero, por outro lado, isto misturouse por temas de comodidade co sistema binario, vale? Porque xa dicimos que a información se garda en binario, pois é moito máis doado traballar con unidades, con a agrupación de unidades en binario. Pero, claro, fixadevos, un kilobyte que son 10 elevado a 3 bytes,
vale? Serían 1000 bytes, pero un kibibyte, que serían 2 elevado a 10 bytes, serían 1024 bytes, vale? Co cal, estamos chamando dun mesmo xeito a cousas que son diferentes, e vale, vedes, para un kilobyte non hai moita disonancia, pero cando vamos a, pois, por exemplo, un petabyte, aquí xa as diferencias son moitísimo maiores. Obviamente, canto máis crece, pois é máis complicado, vale? Por iso aparecen, bueno, realmente non escoitaredes a moita xente dicir un kibibyte, isto ten 4 gigabytes ou un terabyte, non? Seguimos falando de kilo, mega, giga e tera, vale? Pero lembrade ter moi presente estas diferenzas, vale? Ter presentes porque, pois, hai moitas veces hai xente que di que comprei un pendrive de 32 e cando chego a casa 32 gigas e resulta que non son 32 gigas, que son 31 ou 30 con algo tal, vale? Pois ten que ver, bueno, por un lado terá que ver con que se están guardando cousas que non vemos, vale? Información do dispositivo, o que sexa, ou información das tablas de particionado, bueno, cousas que xa veremos moito máis adiante, pero por outro lado tamén ten que ver con esta disonancia entre unidades que estamos utilizando, vale? Unha vez, bueno, aquí tedes as tablas das medidas máis utilizadas, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, hasta aquí chegamos todos, ou a maioría de nós, máis abaixo, pois, bueno, que sepades que existen, pero son unidades totalmente astronómicas nas que costa moito facerse unha idea, vale? É o mismo para cando utilizamos base binaria, kibibyte, mebibyte, gibibyte, tebibyte, pebibyte, etc. Vale? Imos agora coa velocidade de procesamento. Antes falábamos, pois, bueno, da CPU, todos coñecemos o que é bueno, a maioría de vos seguro que coñece o que é un microprocesador, seguro que algunha vez mercou un microprocesador e decía, bueno, este microprocesador, ou incluso nos móviles, non? Teño un móvil de tantos gigahercios, non? Ou que ten un procesador que vai a tantos gigahercios, vale? Eso é a velocidade de procesamento, e a velocidade de procesamento mídese en ciclos por segundo, vale? Un ciclo por segundo sería un hercio, vale? E que é un ciclo por segundo? Pois non é máis que a inversa do tempo que lle leva a un sistema facer unha tarefa. É dicir, a inversa do tempo que lle leva a facer unha tarefa sería un ciclo por segundo. Vale? Co cal nos está indicando cantas desas tarefas pode facer un sistema nun segundo. Ok? Vai depender de, bueno, estas tarefas poden ser de enviar un bit ou varios por unha canle de datos, vale, que hai un montón de cousas que estamos obviando, como son o tamaño do bus de transporte, vale? E obviamente non é o mismo ir por unha estrada de único sentido, se falamos de coches, que por unha autoestrada pois, de 4 ou 5 carriles. Non ten nada que ver o número de coches que van por unha que por outra. Bueno, pois aquí pasa o mesmo. Depende moito do bus, non? Pero, bueno, é unha tarefa, vale? Entón, se temos, bueno, xeralmente non veredes hercios, non veredes potencias do hercio, e xa ni sequera kilohercios, veredes megahercios ou gigahercios, vale? Que é exactamente o mismo que falamos antes do sistema internacional, vale? Kilo son 10 elevado a 3 hercios, mega 10 elevado a 6, é dicir, 1 millón, e giga 10 elevado a 9, é dicir, 1000 millóns, vale? Co cal, se falamos dun gigahercio, quere dicir que pode facer 1000 millóns de operacións por segundo. Asusta un pouco, verdad? Pois isto en canto á velocidade de procesamento. Despois, relacionado, realmente non ten moito que ver, son cousas diferentes, pero, bueno, sí que é relacionado, estamos falando de procesamento, de como procesar, como transferir, temos, pois, a taxa de transferencia, vale? Que vos di aquí que a taxa de transferencia é a velocidade a que se transmiten os datos por unha canle, vale? Antes vos comentaba, bueno, facía o exemplo da autoestrada, quizáis estaba máis, ese exemplo é máis apropiado, máis axeitado para este caso, non? Pois eso, tamén temos unidades, que serían bits por segundo, bits que se transmiten por segundo, kilobits, volvemos ao mesmo, non? Estamos utilizando potencias de 10, sistema internacional, vale, kilo, mega, gigabits, vale. Isto ten que ver, pois, por exemplo, cando falamos das conexións, non? Teño unha conexión de internet de 1 giga, non? Pois o que che está dicindo é que, teóricamente, idealmente, se pode chegar a transmitir 1 gigabit, é dicir,
10 elevado a 9, é dicir, 1000 millóns de bits cada segundo. Que pasa? Que despois o mismo, facedes vos os cálculos e moita xente confunde un gigabit cun gigabyte, e realmente, ollo, son cousas diferentes, un gigabyte son bytes, un gigabit son bits. Xeralmente as conexións, cando se ofertan, cando ven Movistar ou R, tal, están chegando a velocidade, pois, por gigabits por segundo, non gigabytes, non? Despois, eso, cando un lle dá a descargar, pois, unha película ou que sexa, ve que isto non descarga o que a velocidade que di. Bueno, lembrade, as unidades probablemente sexan diferentes, porque estás almacenando en bytes e estás traballando en bits. Para finalizar, ponvos aí que, bueno, que a taxa de transferencia dunha canle ou dun bus que está relacionado co ancho do uso que vos comentaba antes, vale? Da autoestrada, o número de vías, o número de camiños que tiñamos, e a frecuencia coa que se traballa, vale? É dicir, se eu teño un bus de 8 bits, vale? Que traballa a unha frecuencia de 8 MHz por segundo, lembrade, 8 MHz, vale? Serían 10 elevado a 6 hercios, é dicir, 1 millón de operacións, vale? Por segundo. Eso daríache, pois, a taxa de transferencia, vale? Pois, por exemplo, 8 bits, o cálculo que vos pon aquí, a 8 MHz por segundo dávos 64 megabits por segundo, que, se o pasamos a byte, dividimos 64 por 8, darían 8 megabytes por segundo, vale? Esas xa son cifras que nos resultan moito máis, bueno, comuns, non? Falamos aquí bueno, dos flops, vale? Que é un acrónimo de Floating Point Operation per Seconds, que tamén, bueno, operacións de punto flotante por segundo, que tamén se pode utilizar de medida de rendemento, vale? Que vos sone, vale? E tamén os gigatransfers, os GTS, vale? Gigatransfer per second, vale? Que di que moitos dispositivos a día de hoxe, ou, bueno, pode darse en algúns dispositivos esta velocidade de transferencia, vale? Pero, bueno, que vos sone e nada máis. Así que rematamos a parte de sistemas de numeración. Continuaremos nos vindeiros vídeos.